onte pola noite arrancaba unha nova edición das Noites de Jazz de Rianxo. Facío como ven sendo costume nos últimos anos, coa actuación da Big Band da Escola de Música. O concerto reuniu na Praza Rafael Dieste un gran número de persoas afeccionadas a este estilo musical. Festival que co paso das edicións está collendo maior protagonismo e a continuidade ata o vindeiro domingo. Durante estes días serán varios os grupos que se subirán ao escenario, entre os que se atopan La Loa, o Trío Texuba ou Cromática Pistona, banda encargada este ano de pechar as noites de Jazz de Rianxo.